O anuncio de hoxe non colleu por sorpresa os alcaldes de Boiro e a Pobra do Caramiñal. A suba dos contagios experimentada nos últimos días e atendendo a incidencia acumulada en ambos os dous concellos, facía presaxear unha decisión así. Máxime en Boiro, onde na última xornada a cifra de contagios volveu a incrementarse notablemente, en máis de 18 casos, pasando dos 188 aos 206. Un paso atrás, pero bueno, o de sempre resignación, recomendacións outra vez á población que extreme as precaucións, porque bueno, isto que nos quere transmitir é que aínda non estamos libres desta pandemia, que non podemos baixar a guardia e que fagan caso ás restriccións, bueno, ás restriccións e ás recomendacións das autoridades sanitarias e bueno, esperemos que pronto volvamos a un poquinho a outra normalidade. Unha postura compartida tamén na Pobra, que ve aspectos positivos nalgúnas das novas medidas de restricción, pero outras de difícil interpretación, como é o control que a hostelería deberá facer para permitir o acceso ao interior dos seus locais. Era esperable, estamos en incidencias pois de 901 a 14 días, 611 a 7 días, era bastante esperable. E vai acompañado, eso sí, de algo que tamén esperábamos que se producira, que son os cambios nas medidas de restricción. Son positivos en algúns aspectos, noutros son, non sei se decir negativos, pero bueno, de difícil interpretación e valoración a día de hoxe. É positivo que non se peche a hostelería no nivel máximo, sino que se pode permanecer aberta, pero bueno, as condicionantes que lle poñen, veremos como funciona, non? Obrigar aos traballadores e traballadoras da hostelería a controlar os datos sanitarios dos clientes é algo que se pode facer violento, incluso complicado. De entrada xa teño conhecimento de que non lle gusta en gran parte. Pero non só iso. O rexedor pobrense preocúpalle tamén que os veciños da Pobra non poidan acceder ao interior dos locais do municipio, se non teñen unha PCR ou un certificado de vacinación. Pero sí o poidan facer noutros establecementos de municipios veciños que non estean en nivel alto ou máximo de restricción. A xente da Pobra non pode acceder aquí a un restaurante ou interior se non está vacinado ou ten a PCR ou pasou a enfermedade, e, sin embargo, pode ir a Rianxo, a Ribeira, e acceder ao interior dun restaurante, e non é un pouco extraño, non? Estas medidas como que resultado poden dar.